Se redeseñamos o proceso de síntese fixoneuronal, poderemos xerar abella. Cando teñamos abella, os ciclos biolóxicos volverán ser reproducidos. É imposible. Non pense iso. Desactivémonos. A desactivación é a última opción. Debemos admitir o fracaso. Quero desinstalar os chips do meu cerebro. Non está a falar en serio! Desactívame! Nunca! Unha mazá é tecnoloxía pura. Para chegar a construíla, a natureza levou a cabo unha serie de procesos que ninguén inventou. O que máis me extrañou foi o das abellas. O das abellas? Tiña unha colmea na cociña. Noutra aldea, a uns 12 kilómetros, só fabrican bandeiras. En cada casa fan a dun país. A casa na que fabrican as bandeiras de España traballan moito máis. Tiveron moita sorte, porque cobran segundo a demanda. É que hai que desconectar! Hai que sair desta cadea do consumismo! É complicado, Temos que chegar a un acordo. Para iso viñeches? Para mañá a danza? Para iso era mellor que non viñeras, podías aforrar a viaxe. Escoita. Pero por que che entra tanta presa por vender? Por que tes tanta ausencia? Déxame en paz. Antes chovía seguido, pasábase frío. Que deprimente. Agora os invernos son máis curtos e temos verán seguido. Ademais, con este tempo... Esta calor dá gusto.